que cae. Está no preto para exame. Ao principio máis nerviosos, porque non sabes como é o examen, non sabes a dificultad que vai ter, pero, bueno, a medida que o vas lendo e todo, xa te percatas de que non son excesivamente difíciles, e, bueno, xa con todo o que estudiamos, levamos semanas estudando, o sacamos ben sin problema. Ao principio estaba moi nervioso, pero bueno, ao facer o examen xa me calmei, ahora temos historia e a ver que tal me sale. É como que sempre tes esas expectativas de que va a ser super difícil, ese estrés que hai en xeral, no? De esa tensión. Pero unha vez faz o primeiro examen e xa te faz co espazo e tal, moito mellor. O sea, eu estou super relaxada e confío en ter esta seguridade en todos os exámenes. Claro que o vivo con certa nostalgia. Se non están en tensión tampouco fan ben, O sea que bueno, é normal. Para eles é unha, como se dice, unha proba de fuego, Total, é a primeira que teñen e penso que a máis complicada. Todo o que teña dispois excepto unha oposición é moito máis fácil, Levo unha pedra, eu levo cuarzo os exames sempre. En plan, é como que este xersei, por exemplo, é o meu amuleto tamén, é como que me dá esa seguridade, esa comodidade. Que va, nunca. Se pudiéramos copiar unhas chuletas, pero non, bueno, non levo nada. Levo os meus tatuaxes, pero nada máis, eso sempre me dan sorte, pero nada máis. Bueno, estudiar moito e as supersticións, pois, se queres ben, no? Si non...